placer poder acompañar nunha data concreta, ademais especial, pois Benposta fundouse no ano 56, estamos, por tanto, tamén no seu 56 aniversario, esta homenaxe que se lle fai ao Padre Silva. Creo que é imprescindible, ademais, non perder esa identificación. Benposta foi un referente a nivel mundial. Benposta asociase á cidade de Ourense e de Galicia, e penso que deberíamos de retomar ese espírito que no ano 56 recorreu todo o mundo e chegou a Estados Unidos e Xapón, pasando por todo Iberoamérica, e creo que aí debemos de estar todos os ourensáns e, dende logo, dar ese recoñecemento a Benposta e ao seu significado.